Saudos, benvidos. O pasado 12 de abril quedaba constituída a Fundación do Panteón de Galegas e Galegos Ilustres, un tema sobre o que imos a pôr o foco neste café de redacción. Para iso acompáñame hoxe aquí en plató o compañeiro de la región, Tomás Álvarez. Benvido, Tomás. Moitas gracias. E xuntos imos a falar con tres invitados. A primeira, Elvira Carregado, presidenta da Fundación Vicente Risco. Benvida, Elvira. Moitas gracias, un placer. Alfonso Vázquez Monxardín, catedrático de Lingua e Literatura Galega. Benvido, Alfonso. Ben achada. E Miguel Santalices, presidente do Parlamento de Galicia, e dos tres, o único que ese día estaba ali presente na Constitución e que forma parte... Alfonso estaba, pero como espectador. E Elvira, estábamos todos. Espectadores, Claro. pero Miguel formou, asinou. Sí. De feito, vostede penso que vai a asumir o cargo da presidencia do Padroado. Sí. Para chegar ao punto no que estamos, que a Fundación sexa unha realidade, houbo que legislar antes, crear unha lei que sacase dese limbo no que se atopaba o Panteón. Foi un proceso complexo. Foi un proceso, bueno, primeiro bos días a todos e a todas, efectivamente, eles estaban tamén o día ese, ali, en San Domingos de Bonaval, que foi onde fixemos o acto, e eu ese mesmo día ali, xa no meu discurso inicial, dixen que este había sido un traballo complexo, e un traballo tamén de moita xenerosidade por parte de moitas institucións. Complexo porque levábamos moito tempo esperando para isto, para poder constituir o que sería esta fundación, elaborando uns estatutos e demais, para dar, de alguma maneira, resposta a unha iniciativa do Consello da Cultura e dos representantes das entidades, das persoas que ali están, das personalidades que ali están soterradas, e levaban moito tempo, sí. E facíase necesario. Pero, claro, temas tan importantes como este, porque un panteón é o símbolo de un pobo, tamén, dunha identidade e de reconhecemento de unhas persoas que fixeron algo fundamental por a nosa comunidade, por Galicia, necesita dun consenso. E ese consenso solamente se podía acadar tendo un sentimento de saber ceder para poder obter ao final algo importante. E aí hai que reconocer que houve moita xenerosidade por parte dos tres grupos políticos que antes tiñan naquele momento representación na Cámara, e tamén houve unha que foi cando se presentou a lei foi aprobada no Parlamento mediante un procedimento de lectura única por consenso do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, do Grupo Socialista e do Grupo Popular. Eso xa foi o primeiro consenso. E depois veu o segundo consenso para o que é a Constitución e a elaboración dos estatutos e, consecuentemente, do que sería o proxecto da Fundación. E aí foi un consenso, hai que dicilo, e un traballo que eu sempre agradecerei, da Xunta de Galicia, como representante, que é no Padroado, do Concello de Santiago, do Arzobispado, que tamén tuvo unha implicación moi importante, e do propio Parlamento. Entón, creo que, en definitiva, deuse unha resposta a unha moi bella reivindicación que había dende fai moito tempo, e, polo tanto, foi complexo, pero cun éxito final. Bueno, señor Monxardín, cal cree que pode ser, dende o punto de vista máis práctico para vostede, a influencia que pode ter esta fundación de cara á normalización e extensión do galego? Bos días. O primeiro eu quero felicitar a Miguel Santalices aquí porque ese consenso é un exemplo do que está precisado o país. O país está precisado de consensos no tema de lingua que apuntas tú, e ese é o único foro de momento no que hai consensos, o Parlamento. O Parlamento que aprobou por consenso a Lei de Normalización Lingüística, no seu día, aprobou agora isto, e entonces eu creo que dá lugar a que o Parlamento teña un protagonismo especial no mundo dos consensos necesarios na lei, no desenvolvemento do regulamento que ten que haber do Padroado
desta fundación, é así. Efectos prácticos. O que a dinámica de traballo que se xere ao redor da fundación sexa. De momento non cambia nada. No estatus, sí cambia no estatus xurídico, pero non na práctica. Hai dúas formas de facer un panteón. Unha é ex novo, como se fixo de Portugal, por exemplo, en 1916, cando comeza a República, que queren un sitio para meter ali os heróis, tanto de África como Pelé, Eusebio, o futbolista Eusebio. Pelé era brasileiro. Sí, por eso. Ou Amalia Rodríguez, están todos os grandes importantes. Ou outra que se faga de xeito natural. O Panteón de Santiago empezou de xeito natural. Cando trasladaron a Rosalía no 1891, despois, pouco a pouco, foron achegando outra media dúcia de persoas que se consideraban naquel momento, polos promotores que eran como símbolos do país. E entón, pode crearse unha dinámica? Eu creo que sí, porque está nunha cidade que é un panteón en sí. Santiago nace por unha tumba, a do apóstolo. En Santiago hai outro panteón, que é o Panteón dos Reis de Galicia. Entón podemos crear unha sinerxia entre os tres e que o que vaya de visita visite os tres, como reclamaban no Goretti no acto de Constitución. Decía, no, isto hai que crear unha dinámica para que os que veñen de fora saiban que aquí se coceu algo e tal. Pode ser. Entonces, nunha cidade que nace ao redor dun panteón, na que hai o Panteón dos Reis de Galicia, na que hai o Panteón de Galegos Ilustres, eu creo que pode dar lugar a boas cousas. Pero eso será a dinámica que se cree a fundación, a súa actividade. Como se contempla desde a Fundación Vicente Risco o nacemento desta outra fundación? Bueno, como se falaba neses días, como unha alegría, non? Porque parece que, como dixo Santalices antes, era preciso, non? Nos estivemos ali acompañando neste momento e creo que a única maneira de conseguir a lei di procurarase acordo unánime. Creo que conseguirse 100% ese acordo unánime. Entón, parecenos moi importante para poñer a esas persoas que nos representan como galegos diante de toda a cidadanía. Elvira leva moi pouco tempo presidindo a Fundación Vicente Risco. Probablemente nestes meses este teña sido o acto máis importante o que ten acudido. Sí, sen dúbida, o máis importante. De feito, os que estamos nas directivas das fundacións facemos outras cousas, eso facemos a maiores, pero cando chegou a invitación, como sexa, hai que ir estar ali en un acto tan importante para a historia de Galicia. Un momento histórico. Sí, como un momento histórico. É moi de agradecer que estiveran, que estivera, había moita xente, unha amplísima representación do mundo da cultura, e iso tamén generou moita emoción no acto. O acto foi moi emotivo, al menos para min, porque non era posiblemente desde que eu son presidente do Parlamento, para min foi o acto máis importante. E porque era dar unha historia que, como ben contabas ti, xa arrancaba no 1891, cando a Asociación de Santiago, o Concello de Santiago, a Asociación de Estudiantes e tamén da diáspora empezaron a mover este tema e claro, ese día era dun sentimiento que había ali. Eu estaba vendo a cara do notario, que era o que levantaba a acta de nós tuvemos que pasar, o señor Remuñán, e de momento eu no meu discurso pronunciei o nombre dunha das persoas que foi clave, que eran tamén os que elaboraron os anteproxectos dos primeiros estatutos do Panteón, que eran
don Pedro Puy Remuñán, que é o pai do notario. Entón, eu notei a cara do notario e tamén de Sisto Seco. E estaba ali tamén a súa filla, María José. Entón, foi un acto cargado de moitísima emoción e eu quero agradecer aquí a implicación de todos, porque, sinceramente, e aquí, coloquialmente entre nós, o notario pouco menos que volvemos tolo. Cambia aquí, cambia aquí. As negociacións con todos eran un ida e volta, pero sempre con paciencia, porque o obxectivo final era temos que sacalo adiante como sea. E creo que ao final pois é un éxito e agora queda un traballo moi importante por facer, porque como moi ben decía Moixardín, isto xa pasou. Agora hai que registrar isto no rexistro de fundacións, terei que volver a convocar a todos, hai que nomear a comisión asesora, que está integrada por un montón de representantes, e hai que porse a traballar, porque esa época nos se constitúe. Vamos regular como é o acceso, vamos a regular as normas, porque o que se nos encarga a nós é darlle un uso racional ao Panteón, tanto en visibilidade como en formación, de docencia, de saber o que foi a historia, como a elaboración de certos actos desde un respeto ao que é a cultura e ao que é outras situacións que se poden dar. Temos moito traballo por diante e eu espero que nos próximos días empecemos xa, estamos pendiente de que se dé de alta no rexistro de fundacións para empezar a traballar nesta cuestión. O bonito e o emotivo xa pasou, agora queda o traballo de enlazar todo, non? Bueno, señor Santalices, como dixo ben vostede, tamén Moixardín, agora o Panteón naceu no ano 1891 co traslado dos restos de Rosalía. Naquel entón, tiveron un papel moi importante a Sociedade Económica de Amigos do País, a Asociación Regionalista Galega, as colectividades galegas en América. Que papel puideron ter nesta última ocasión, as fundacións de Rosalía, Brañas, a Sorei, Fontán, Castelao e Risco, e que papel poden ter de aquí en adelante? De aquí en adiante un papel importante. Eles van a ser todas esas fundacións van a ser membros da comisión asesora. Por lo tanto, o seu papel é un papel de peso importante. E, ademais, nós encantados de que así sexa, porque serán unhas aportacións, desde logo, moi interesantes. Claro, todo isto nace, como tú ben decías tamén, no momento en que estas asociacións dos que están soterrados ali, de acordo co Consello da Cultura, dan un paso e dicen, oiga, vamos a trasladar isto ao Parlamento, que é a primeira institución na que se teñe que tomar este tipo de acordos, eles son, en realidad, os impulsores que generan a lei que posteriormente depois aproba o Parlamento. Esta última lei que se aprobou, a lei esta que se aprobou no ano 23, fruto dese consenso, pero realmente os impulsores están aí no Consello, como no anterior foron os outros, nesta están as entidades dos que están aí soterrados e o propio Consello da Cultura, que lanza unha proposta que o Parlamento a recolle e logo de moito tempo e de moitas negociacións é cando se acada ese acordo por procedimento de lectura única, que só é cando xa todos os grupos manifestaron o seu acordo e creo que é un éxito de ver como se poden consensuar determinadas cousas por un ben dun país, non? Sí. Eu creo que, vamos a ver, partamos dunha situación, non? Se non había esta institución, pero había o lugar físico, era o que había. Entonces, o Panteón de Galegos Ilustres existía porque o decíamos, pero non porque tivera unha concreción legal. Foi por acúmulo. Empezou a chegar entonces, había un certo mare magnum de que non cuidaba. Viña o cuidando o Museo do Pobo Galego porque estaba ao lado, pero tampouco era cousa diles. A Igrexa, que sigue sendo a titular do espacio, porque a desamortización de Mendizábal, igual que aquí en San Francisco, expropiou
o convento, pero non a igrexa. Entonces, temos a igrexa, temos o que ocupa o convento, que era o Museo do Pobo Galego por outro lado, estaba o Concello tamén con participación ali, e entón era un pouco un por outros a casa sin barrer, non, porque se iba cuidando. Entón, era necesario constituir esta fundación, era evidente. E entón, que se fixese desta forma tan exemplar, insisto no recoñecemento ao Parlamento, porque no penúltimo dos enterramentos, cando foi Castelao, houve ali a bronca que todos lembramos, cuestionando a legitimidade do Parlamento. E entonces, hoxe, ver o consenso de todas aquelas forzas que estábamos o día do traslado dos restos de Castelao, que eu estuve ali, con algún galeguista de Buenos Aires e tal, e vendo aquela tensión, como se disipa pola historia a través do exercicio constante dun Parlamento onde están representadas todas as opinións dunha forma civilizada, tranquila, normal e para diante. Entonces, aí está. Señor Monxardín, quería facer referencia, acaba de falar da Igrexa, e eu quería facer referencia de outro ourensán que tivo moito peso aquí, que é o arcebispo de Compostela, non? Monseñor Francisco José Prieto. Sí, eu creo, eu vino papable ali, non para esta, pero mellor para outra, non? Para a seguinte. Para a seguinte. Foi un discurso emocionante. Emocionante. Cunha profundidade do sentimento do que bueno, e o que ele representa, pero un discurso para enmarcar, de generosidade e de ter claro por onde ir, E incluso desde un punto de vista literario, a progresión e ao final acabar con aquela frase de Rosalía falando do espacio físico no que se estaba, eu quedei encantado. Primeiro pola lingua, tan cuidada, tan pola intensidade e pola reivindicación do papel da Igrexa no acollemento a todo isto nos tempos, pero sin ser excesivo, para non tal, moi equilibrado. Eu decía de broma que estando dous de Ourense polo medio, o do arzobispado e o do Parlamento, malo sería non chegar ao acordo e tal, non? Pero sí, foi un discurso... É un home, aquí, estamos en Ourense, podemos dicirlo. E temoslle moito cariño, os medios temoslle moito cariño, porque durante moito tempo tocounos falar con el, e o certo é que é unha persoa pois moi afable, fácil de acceder a él, e cando recibimos a noticia de que o enviaban a Compostela, pois por unha parte quedámonos un pouco, pois eso, tristes, porque marchaba e tiñamos moi boa relación, pero por outra tamén moi orgullosos, porque é unha persoa que coñecemos de Ourense e aparte coñecedor desa identidade da que estamos a falar todos agora mesmo. Sí, ten unha cabeza privilexiada, ten un sentido da xenerosidade, creo que por riba do normal, e ademais ten outra cousa clara, e é que na vida, se queres conseguir algo, non podes ir á confrontación, tes que ir bordeando. E é un home, é un gran confidente, pero dentro desa confidencia, el encamíñate por o sendeiro correcto. Eu estoulle especialmente agradecido, porque tuve que falar moito con el. Todo o que me iba dicindo, a min o único que me facía era abrir luces aquí. No que eu tiña aquí, cada vez que eu falaba con el, abríame unha luz. E, bueno, como con todos, tamén teño que dicilo, neste sentido eu só podo ter agradecimiento con todos os que falei, pero bueno, especialmente aquí, home, tendo un home como Ourense, o arzobispo, pois eu lle teño un cariño grande, non? Claro. Bueno, señora Carregado, do mesmo xeito que vostede defendeu noutra ocasión que a misión da Fundación Vicente Risco era traer de algún modo o seu legado ao século XXI, pensa vostede tamén que tal vez a misión desta fundación é traer o legado das persoas que están enterradas ali ao século XXI? A ver, entre as obrigas da Fundación está xestionar, conservar e promocionar
como decía Alfonso antes, Santiago é unha cidade moi axeitada para ensinar ao resto do mundo o noso pasado, pero sempre, como di, eso de que o noso pasado non podemos mirar para o noso pasado chorando, temos que mirar para o noso pasado porque é a base do noso futuro, eso, igual que teño claro coa fundación que me toca presidir agora, o teño claro con todas as demais, e por suposto con esta que é como o culmen das fundacións que representan a Galicia. Agora queda o traballo duro, decía o antes. Cal vai ser esa folla de ruta que vai guiar os pasos que se den desde a Fundación? Pois o próximo xa está tramitada o rexistro nas fundacións, hai que constituíla, temos que ter ese visto bo, xa está tramitada fai algún tempo, supoño que o teremos en breve, logo haberá que volver a ter unha reunión con todo o padroado, xa con todos os que se incorporaron, tanto por parte do Concello, como por parte da Xunta, como por parte do Arzobispado e do Parlamento. Recordemos que do Parlamento está o presidente, que preside tamén a Fundación, pero están tamén todos os membros da mesa do Parlamento. Un exercicio de pluralidade política tamén, non? E entonces teremos que constituir eso, dar paso ao que son a Comisión Asesora, que tamén teríamos que xa nomeala, e empezar a definir cousas. Reglamento de uso, como vamos, de alguna maneira, o que ti decías, de promover, difundir, preservar, eso vamos a ter que pornos de acordo. Utilización deses espacios. Por certo, a norma di, a lei, que non poderá haber soterramentos. Pero hai outro artigo que deixa aberta unha posibilidade a que se poida falar. Tería que ser unha cousa moi consensuada. Todo iso témolo que falar e témolo que definir. O traballo, e depois, non nos vamos a esquecer, tampouco, e aquí hai que falalo con claridade, hai que buscar o financiamento. Porque estando ali, démonos conta dunha cousa, temos un patrimonio excepcional, pero hai que cuidarlo. Sí, e costa. Eso, claro, eso non é coloquialmente decir vamos lle dar unha mau de pintura, non. Aí, e entonces ese será tamén un traballo importante da Fundación e de todos os que estamos ali. Claro, o Parlamento ten uns medios, hai un personal que se pode axudar neso, pero o Parlamento non ten a financiación. Pero bueno, xa nos encargaremos, eu á cabeza, evidentemente, de conseguir conquerir unha financiación, porque eso todo creo que é unha obliga que o conservemos, porque ahora eso é un símbolo máis de Galicia, e é máis moi importante. Sí, espero que o podamos facer, Sí, pero eu creo que se hasta hoxe se conservou de seu, sin institución, tampouco debe ser tan caro. Todo depende da dinámica de traballo que se xere. Pero pareceme moi interesante unha cousa que apuntabas aí, que na transitoria esta primeira, que di que non vai haber máis soterramentos, inda que deixa outro oco a que poda haber e tal. Entón, claro, este vai ser un punto clave, non? Metemos alguén máis aí ou non? Facemos unha especie de columbario como hai no Panteón de París, que hai 70 e pico enterrados. Todo eso non, porque agora, bueno, ademais co da incineración, podes andar repartindo cachos para un sitio para outro, que non parece tampouco procedente. Pero isto de andar movendo mortos, non. Desenterrar, pois, a risco e leválo para ali, non. Ou a Otero Pedrallo e leválo para ali, parece que non. O único, eu penso que o mellor un punto de consenso, e contocho, e creo que podería ser xente como Antolín Faraldo, que está en Granada, ou Basilio Álvarez, que está en Tampa, en California, non? Non, en Florida. El morreu en Estados Unidos, pero... Morreu está ali enterrado. E entonces, eses que están fora, o mellor que son elementos de unión, non? Antolín Faraldo empezou co provincialismo primeiro, e o agrarismo de Basilio Álvarez pois foi o que abriu un pouco as portas de modernidade e tal. O mellor iso traelos para aí non estaba mal.
Vou engadir outro nome á lista que sei que Miguel Santalices xa o ten na axenda e é o de Emilia Pardo Bazán. Habería posibilidade? Bueno, vamos a ver, eu non son quen pa... Claro. Eso vai estar... Comisión. Hai que estudialo. Sí, que a pregunta que me faz é unha pregunta que a min me doe. Vamos a ver, eu visitei a tumba de Doña Emilia. Está, como ben sabes, enterrada en Madrid. Creo que é a Concepción, non a... Sí, a iglesia da Concepción, onde está, creo. Bueno, a min caiu, eu fui un día a visitar co Centro Galego de Madrid, fui a visitar, e, bueno, quedeime asombrado. Ela está no fondo de todo, sin luz, aquilo parece unha cousa de ultratumba, ali abaixo, de tal, e arriba, pero con luz, moi ben iluminado, o home que foi o seu gran fustigador toda a vida, que era Besada. E a min aquilo, digo, pero como é posible que isto se manteña así e tal? E fixen un día unha pregunta, non sería posible que Doña Emilia pudera vir para Galicia? Fixen ali, e un dos que estaba ali me dixo, ui, ese tema é moi delicado, ese tema hai que ver aí o que opina, familia, non sei que, non sei cuánto, pero sí, non me parece que este dignamente cuidado o lugar onde está enterrada unha persoa tan grande como era Doña Emilia. Si non é posible que veña para Galicia, sí que creo que pode ser posible que sea decente eso. No, pero creo que no que decía do rescate dos que están fora é o tal, non? Pero aí hai decisións familiares, claro. Claro, pero creo que si en vez de estar nun sitio se dice, oi, vengo ao Panteón de Galegos Ilustres, vaya, hombre, non, isto non é como decir... Vamos a ver, eu así a bote pronto, insisto, non é competencia miña, porque isto hai que, témolo que falar todo. Claro. Doña Emilia é unha das que perfectamente podría estar aí, como non, por favor, foi unha muller grandísima, nese sentido, pero claro, non sei, eso é aventurar, hai que negociar con familia, hai que negociar moitas historias. Pero bueno, xa veremos como evoluciona unha vez que empecemos a funcionar, a ver a que consenso chegamos, como moi ben decía Monxardín, a lei contempla que non haya máis soterramentos, pero deixa aí unha porta aberta, non a mellor a un soterramento, pero sí, por que non, a un recoñecemento. Como tú expresabas ben agora, o soterramento, os conceptos foron cambiando, pero o que non cambia o reconocemento a unha persoa que haya feito algo grande por Galicia, que é a filosofía do Panteón. E iso, ao mellor, podíamoslo levar adiante. Panteón. Sí. Pan, todos, tal, todos os deuses. Todos os deuses da cultura, todos os deuses de tal, aí ven a palabra. Sí. Si, volve a estar aí o consenso. Claro, eso é a clave. Eu creo que falando se poden conseguir moitas cousas. Isto foi complejo, xa xo digo. Non nos esquezamos que había sentencias judiciales por o medio sobre as propiedades de onde celebramos o outro día o acto. Eso hai que telo en conta, porque se tú non tes en conta eso, é moi difícil que chegues a unha negociación. Por iso eu sempre falei de xenerosidade, e aí hubo moitísima xenerosidade, pero temos que ser conscientes de que hai uns preámbulos aí que evidentemente hai que respetar. E eu creo que esta vai ser un pouco a clave. Como tú decías, temos un traballo longo, non é pequeno, pero eso é o que nos obligaron agora e o que nos pediron os representantes públicos, que son a lei nace desa proposta e o Parlamento está obrigado a cumplila. E a min agora, claro, me toca presidir ese padroado, pois bueno, intentar facer da mellor maneira, co objetivo final de que eso salga ben. Non nos pode mover outra cousa, xa darei a tabarra onde teña que dala, por o tema presupuestario, por o que sea, pero
É o obxectivo, non? Parece que non está mal situado para dar a tabarra, non? No, bueno, É como unha a tabarra- asociación no, no. cultural por aí. No, O Parlamento non se home, conta. no, quer dicir, a tabarra é unha expresión coloquial Que sí, que utilizamos pero para buscar- aí no meu pobo. A tabarra é como o que está aí machacando, Ser non? insistente. Insistente. Sí, Pero hai que vamos. recoñecer que gracias a esa insistencia estamos no punto no que estamos. Sí, e tamén teño que dicir que hai moita sensibilidade, porque inda que o representante é o presidente da Xunta, por parte da Xunta, bueno, estuvo conselleiro de Cultura, porque sabes que aí se pode delegar, e moitas das reunións. Eu teño que dicir que por parte dos que estaban ali a sensibilidade é moi positiva. Outra cousa van a ser os temas presupuestarios, porque claro, aí non todos teñen a mesma disponibilidade presupuestaria, pero en principio vin moita sensibilidade, e é un obxectivo, penso que é común. Isto iremoslo vendo co tempo. O igual que cando foi, por exemplo, os consensos a veces é complicado, pero hai que intentalo. As medallas, vos sodes medalla do Parlamento, a xeración nós. E, claro, tampouco é moi fácil a veces conseguir un consenso aí para o reconocemento público de... Nese caso, o da xeración nós que non ofreceu ninguna discusión. Adiante. Porque nestes dous casos estamos falando Claro. de dous símbolos, dúas identidades que forman parte do sentir xeral. Eu creo que non hai dúbida algunha nin por parte do Panteón, nin por parte da xeración nós. Ninguna. Cando plantexei xa che digo, ninguna. Pero iso é o grande, porque podía vir alguén que sempre os hai, bueno, Que levante a voz. E aí non. Entonces, eso creo que é moi positivo. Tamén foi un acto moi emotivo, Sí, foi o da medalla do Bosa do... Recordo os discursos dos presidentes, presidentas... Todos ourensáns, salvo un, o que recolleu ese día, sí, Castelao. Sí, pero todos os demais, sí, un peso ourensán aí, que eso tamén é para reflexionar sobre a nosa creatividade, pero, bueno, eso será outro. Sí, pero... Deixámoslo para outro... Bueno, é que era un tema moi interesante este do recoñecemento das fundacións e do Panteón de Galegos Ilustres e da valoración que facemos da xeración nós. Pero hai outras Galicias aparte, porque o tempo o que nos fixo foi, desde fora, hipertrofiar a importancia da xeración nós no momento. Quero decir que no momento a tirada da revista eran 300 exemplares, pero cualitativamente, como era a recuperación da conciencia do país, tivo máis importancia para a formación da identidade nosa de hoxe que outras cousas. Tamén está aí a revista Alfar, están as vanguardas, está Emilia Pardo Bazán, que non escribía en galego, ou está Valle Inclán, ou está outro. Entón, o país ten que ser unha confluencia. E no Panteón ten que haber esa confluencia, desde o meu punto de vista, para que non sexa a identidade de Galicia unha identidade plural, e esa pluralidade ten que estar recollida ali. E entonces eso eu espero que vayan por aí os tiros. Por eso hai que mirar hacia todos eles, traelos a todos ao presente. Claro, Elvira. Pois, señores, esgotamos o tempo. Un placer compartir tempo con vostedes. Agora quedanos pendiente seguir ese duro traballo do que xa falamos. Podemos volver a sentarnos aquí. Poñamos un ano, por exemplo. E valorámoslo. Facemos examen. Pareceme moi interesante. Bueno, moitas gracias por todo. Moitísimas gracias por acompañarnos. Moitas gracias a vos. Moitísimas gracias tamén a ti. Igualmente, gracias. E a todos vostedes, o de sempre, graciñas por estar aí.